En el marco de las jornadas sobre la cultura do viño, que se desarrollarán los fines de semana de noviembre y diciembre en el Salón de Actos de la Casa Grande de Viloira, el sábado 17 de noviembre, en su jornada inaugural, el público reunido siguió con gran atención la conferencia ofrecida por el escritor Antonio Castro Voces. El estudioso valdeorrés habló de la historia de la vid en la comarca, un trabajo que complementó el resumen del audiovisual que rodó la directora de Arrúa, Ana Domínguez Díaz. En un documental titulado Os fillos de a vide, y aún pendiente de ser llevado a la pantalla, refiere diferentes aspectos de las labores de la vendimia en la comarca de Valdeorras. Instituto de Estudios Valdeorreses. Amigos, compañeros de directiva, señoras y señores. En primeiro lugar, desexo facer unha lembranza da que foi compañeira, asesora e amiga María Teresa de Vega Jiménez Patere. Foron moitas as ilustracións que fixo para libros, cadernos e semanas de historia, a unha das cales corresponde o cartelón que preside este acto. Porque foi boa e xenerosa, permanecerá para sempre no noso recordo. Foron moitos os socios e colaboradores que faleceron tamén no ano que vai rematar. Para todos eles, un animoso cariño e a mesma lembranza. Unha mención tamén especialísima o ben querido e nunca esquecido Ramón López Canela, Moncho, o primeiro presidente da xestora do IAV, membro emérito e agora o seu falecemento valdeorrés ilustre. A súa morte supuxo unha pérdida importantísima a nosa institución. O IAV adicoulle un acto no seu pobo natal, Rubiá, que resultou moi emotivo. Desde aquí, as familias dos falecidos, a noso emocionado recordo e a noso sentido pésame. É unha honra para o Instituto tamén hoxe contar aquí unha vez máis con Antonio Castro Voces e nesta ocasión tamén con Ana Domínguez, unha chamalle cineasta, así, ademais vai a ser daqui para diante moza, que eu penso que por iso traen aquí o libro de honra do Instituto para que non lo firme, para cuando xa sexa unha directora famosa, que fixo unha película sobre a historia do viño, da vide de Valdeorras, que logo ela nos vai permitir pois un rigoroso estreno aquí de unhas secuencias dun resumo de esta película. Antonio Castro Voces, como dicía, de currículum, non é tontería, porque xa queda pouco tempo aquí, só vou dicir un defecto que ten, que é un malo que ten, que nunca sabe decir que non cando se lle pide que veña. Que por lo demais, bueno, a volver a esa familiar e os coñecementos que ten tamén sobre o viño, iso que me parece que non sei se absteme. Bueno, pero ten un cuñado que non é, verdad? Claro. Ben, pois, primeiro nos va a deleitar Antonio, como sempre, con a súa maestría, e despois imos rematar ca proxección de parte da película de Ana Domínguez. E vamos ter aquí, para o tempo nos permitiu unha exposición maior dos viños das primeiras anadas das bodegas cooperativas e outras particulares, pero bueno, para mostra un botón, xa como fixen hai uns anos, esa era unha colección particular miña, eu ofrezco yo ao señor regulador que sexa contar de que se inicie comenzo un museo dedicado ao viño, eu tomaría de miradores a miña colección, que é moito máis do que podedes ver hoxe aquí. E, bueno, como eu penso que non son eu que ten que falar hoxe, eu paso xa a palabra a Antonio Castro Voces, que nos va, repito, a meditar con os seus coñecementos sobre a historia do viño. Bueno, pero vamos a ver. Amigas e amigos, señoras e señores, boas tardes. En primer lugar, quero agradecer, primeiro, felicitar a directiva do Instituto de Estudios Valdeorreses por esta iniciativa que ten
de iniciar un ciclo de charlas que dá comenzo hoxe e que creo se vai desenvolver ao longo deste mes de novembro e o próximo de decembro, dedicado a un dos motores da economía desta comarca, como é o viño. Agradecer as palabras do presidente, de Aurelio, palabras inmerecidas e que, bueno, agradezco de verdade. E quero tamén felicitar, ainda que é unha incógnita para min, por lo menos, e supoño que para todos vostedes, felicitar a Ana Domínguez, a autora do documental que, bueno, simplemente vamos a ver un pequeno avance do que espero sea unha realidade ao longo do verán que ven. Conocín a Ana o ano pasado, máis ou menos por esta época, me comentou a idea que tiña, me pareceu, desde logo, moi interesante, pero a verdade non sei nada de cual é ese fruto de máis de un ano de traballo. Creo que ten moi boa pinta. Hoxe veremos como vai a cousa e, como digo, o dirá ela despois, comenzou un ano de traballo, me parece que comentaba que era 45 horas de filmación e que, bueno, ao final se quedará en máis ou menos unha hora. E nada máis, felicitaba por esa iniciativa. A verdade que está caendo, iniciativas deste tipo son dignas de aplauso. A verdade parece que hoxe a prima de riesgo, todas esas cousas son as que invaden o mundo da comunicación, e que ela haya tirado para diante, sea unha realidade ese documental, penso que casi cho debíamos agradecer doble, porque os recursos son escasos e salir adiante hoxe con iniciativas deste tipo é sumamente difícil. E, bueno, vamos a comenzar a exposición desta primeira charla dentro deste ciclo, que supoño que Aurelio despois, ao final, lles explicará como continuará ao largo desta temporada, e que titulamos Viñedos de Valdeorras, unha evolución histórica ao longo dos anos. Podíamos apagar a luz, porque así... bueno, e antes de nada, e por favor, perdón, agradezco moitísimo a presencia de todos ustedes. A noite non se presta precisamente para isto, pero somos todos amigos e o agradezco inmensamente. Vexo moitas caras coñecidas, que, bueno, se non é con motivo destas cousas, pois nos vemos con menos frecuencia, pero me van a permitir que ese agradecemento sea moi, moi especial a un amigo que, bueno, é unha auténtica sorpresa que este hoxe aquí, e é Bruno Coca Arenas, exalcalde de Bercial de Zapardiel, que cando surdiu a idea de levar segadores valdeorreses a Castilla, bueno, pues tuvemos a enorme sorte de contactar con él. El en aquel momento era o alcalde de Bercial. Bercial é un concello da comarca da Moraña, na provincia de Ávila, entre Madrigal e Arévalo, por buscar dous zonas máis coñecidas, dous povos máis coñecidos. Bueno, desde aquel momento xurdiu unha amistade que, inda que sea na distancia, seguimos alimentando, non na medida que deberíamos, pero bueno, aí está. Eu mandeille un correo, pois como recuerdo de que había iba a ver hoxe, pero sin imaginarme que, bueno, porque, entre outras cousas, Ávila está moi lonxe, o día está de perros, e, bueno, foi unha auténtica sorpresa encontrarme con el ahora, e a verdade, teño que agradecerlo de todo o corazón que haya tido un detalle así. Bueno, vamos a comenzar ca exposición que nos toca hoxe. En este ano 2012, a Real Academia Galega dedicaba o Día das Letras Galegas a don Valentín Paz Andrade, un valdeorrés por matrimonio, un valdeorrés ilustre,
que nunha das poucas veces que escribiu sobre Valdeorras en prosa, dixo, ou decía, Valdeorras es una tierra más de vinos que de pan. E argumentaba, o sea, apoyaba esta afirmación en razóns fundamentalmente orográficas e tectónicas. Valdeorras, un deses elementos é a existencia do río Sil. O paso do río Sil e o valle que configura contribuirían a isto. Outra, a existencia dese microclima oceánico mediterráneo que nos caracteriza. E unha terceira, a existencia deses subsolo, eses chans pizarrosos que permiten que se cultiven unhas variedades de viño moi determinadas. Entón, dámonos conta que Valdeorras, ao longo da historia, pivota basicamente a súa economía en dous eixos básicos, como é o campo, e dentro do campo o mundo da vide e dos viñedos, e a pizarra. A propósito da pizarra, se son dous eixos básicos e o Instituto tuvo iniciativa de iniciar este ciclo de charlas sobre un deses, sobre o viñedo, querido presidente, poderías tomar nota de que o seguinte ciclo ben podría estar adicado a ese outro eixo básico como é a pizarra. Ben, históricamente a economía, o motor económico de Valdeorras foi tanto a pizarra como os viñedos. Fundamentalmente o viñedo con moita máis importancia en cuanto a que ocupou moitísimo máis situándonos no tempo, porque a pizarra hasta fai 50, 60, 70 anos tiña moitísimo menos peso, pero pouco a pouco foi gañando en importancia ata o punto de que hoxe é a principal fonte de riqueza, a principal creación de postos de traballo e, por tanto, de contribución ao benestar dos valdeorreses. Ao mesmo tempo, convive plenamente tanto a pizarra como o viño, e así eses solos, esa riqueza do subsolo que crea que son os chans pizarrosos, contribuyen a crear as condicións físicas idóneas para que unha variedade determinada de viño, como é fundamentalmente o Godello, se dé en esta comarca. Os terrenos pizarrosos son moi ricos, absorben moi facilmente, drenan con facilidade a auga proveniente da chuvia. Estes terrenos absorben tamén con facilidade o calor proveniente do sol e son fáciles de traballar, o cual facilita que se desenrollen con máis facilidade este tipo de variedades como pode ser o Godello. E entón, así se producen uns viños de unha calidade exquisita, de gran prestixio, viños asociados aos chamados sueltos de viños de terroir, e que son froito da simbiosis entre estes elementos. Un microclima determinado, como é ese microclima oceánico mediterráneo, a existencia de unhas variedades determinadas e a existencia deses chans pizarrosos que contribuyen a definirlo desa maneira. Temos unha cousa entonces clara, e é que o viñedo, as vides, ocuparon un lugar moi importante no paisaxe agraria valdeorresa durante moito tempo. Pero surxe unha pregunta: desde cando? Desde cando temos constancia máis ou menos clara e concreta da existencia de viñedos en Valdeorras? Unha pregunta sencilla, pero que non ten unha resposta moi fácil ou doada, porque se fala moito en plan conjeturas. E, claro, así se asume con facilidade, que foron os romanos en Galicia, foron os romanos quenes introduceron o cultivo da vide, ou ao menos quenes potenciaron
o cultivo da vide nas nosas terras. Desde a súa presencia, desde a presencia romana, aparecen términos relacionados co latín, como poden ser vitis, viz, vinas, viñas, cupas, cubas, lagar, lagares, elementos determinantes na produción do viño. Entón, en Valdeorras tuvo unha clara influencia da presencia romana. Por aquí pasaba unha importante vía de comunicación, a vía 18, e hai algúns legados romanos a través da epigrafía que nos demostran esa influencia e a presencia xa de viñedos en Valdeorras. Tamén outros restos arqueolóxicos, como a presencia dun lagar en Fontei, que se encontrou non hai moitos anos. Decía López Cuevillas, o pai da arqueoloxía ourensana, que foi un valdeorrés, Lucio Pompeyo, que ocupou altos cargos dentro do exército romano, o primeiro valdeorrés que unha vez que volveu de Roma se dedicou a cultivar a terra e a plantar as primeiras vides en Valdeorras. Isto o vemos a través da lápida da Cigarrosa, que se encontra no atrio da iglesia de Santo Esteban da Rúa Vella, e que nos fala deste personaxe. Non hai base científica para decir que fora así, pero se deixamos correr un pouco a imaginación e a fantasía, pois por que non ese primer valdeorrés de nombre e apellido que coñecemos, que é Lucio Pompeyo, pois fora ese primer plantador que plantou as primeiras vides en este val. Outro testimonio, a votiva de Santurxo, que se custodia na iglesia de Santurxo, nos fala de nesta ara como lle dedican a Libero Patri, o dios do viño, dios Baco, o dios do viño, Betio Flavio lle fai como unha especie de ofrenda implorando o seu auxilio para salvaguardar, guardar ou ben a cosecha ou algo relacionado cos viñedos que aparecerían, que xa existían nesta época. Outro testimonio que temos da presencia xa en época romana do cultivo do viño estaría nun lagar que apareceu en Fontei, concretamente no paraxe da Virxen das Santas, donde aparecen restos de tégulas de carbón vegetal, de cal e pebidas de uva que nos demostrarían dunha forma máis ou menos clara a presencia xa de viño e uvas en época romana. E daríamos un salto un pouco no tempo, pasaríamos á época medieval. A verdade, eu vou ir dando pinceladas, porque tampouco será cuestión de meternos moito en profundidade, fundamentalmente porque tempo haberá ao largo de todo ese ciclo que está programado de ir profundizando en algunhas cousas máis, e máis porque hoxe, se vamos a abarcar 2000 anos de historia, non é cuestión de cansar o primeiro día. Na época medieval aparecen as primeiras referencias escritas referentes a viñas en Valdeorras. Saben que Valdeorras foi unha comarca donde non existiu, digamos, físicamente, ningún mosteiro que tuvese gran importancia. Eran mosteiros que estaban fora e que tiñan dominios dentro destas terras e a través deses tumbos ou cartularios nos deixaron testimonios do tipo de cultivos que se utilizaban. Así, o mosteiro de San Pedro de Montes, no Bierzo, ou de Santa María de Carracedo, San Martín de Castañeda ou San Xulián de Samos, nos aportan datos sobre a presencia de viñas en Valdeorras. A primeira referencia é do mediado do século X, concretamente do ano 940. Nos aporta o tumbo de San Martín de Castañeda,
E é unha data tardía, moi tardía, porque se a principio da era romana falábamos xa da presencia de viñedos, non se entende que hayan pasado casi 800 anos sin que aparezca ninguna outra referencia. Quizá a explicación a que aparezca unha referencia tan tardía nos la dá o cartulario de Samos, donde a primeira vez que se fala do término Iorres, correspondendo a Valdeorras, é do século VIII, mediados mellor dito do IX, mediados do 840. Será no mosteiro, no túmulo de Celanova, o que nos dará a primeira nota ou a primeira referencia escrita referente a viñas en Valdeorras. No ano 960 se indica que en Petín e Santoalla aparecen unha serie de bens que donan ao mosteiro de Celanova, aparecen viñas, aparecen tamén outros elementos como son cubas e lagares para a elaboración do viño. Algúns anos máis tarde será o mosteiro o túmulo de San Martín de Castañeda o que nos aporta datos referente á existencia de viñas en Ricosende e Casoio, o monasterio de San Ciprián de Asurbial, e entregan unha serie de bens e se citan textualmente isto: a existencia de viñas útiles para a elaboración de viño en estes lugares. A finais do século XI seguen existindo máis documentos que nos falan da presencia de viñas na comarca, o cual nos leva a pensar que xa está bastante extendido a presencia de viñedos, como por exemplo en Millaroso, a finais do século XI, se fala da existencia de viñas, se fala da presencia de lagares, cupas útiles para a elaboración de viño. En plena Edade Media, Valdeorras xa debería estar moi poblada, o sea, a paisaxe valdeorresa dominaba en parte a plantacións de viñedos, por cuanto que os padres que foron os padres benedictinos, os cultivadores de viñedos, se fala, é o monasteiro de San Pedro de Montes, de orden de 40 documentos en donde se fai referencia á presencia de viñas. O sea, 40 documentos repartidos en povos da comarca, pois prácticamente abarcarían casi todos, en donde aí xa se fala dunha forma clara da presencia de viñas e de útiles precisos como bodegas, lagares, para a elaboración do viño. E estas serían referentes ás primeiras referencias escritas. Aí xa non estaríamos falando de fantasías ou de interpretacións, senón de feitos claros e evidentes. E daríamos un segundo salto, que sería o Antigo Réxime, séculos XVI, XVII e XVIII. Como mellor fonte informativa que nos facilite datos sobre como avanzaba o estado de presencia de viñedos en Valdeorras, nos encontramos co catastro do Marqués de Ensenada, 1750. O catastro do Marqués de Ensenada é un complejo pero interesantísimo documento que consta de multitude de libros, en donde se aportan unha cantidad de datos relativos aos povos da comarca, donde se aportan datos fundamentalmente económicos, bueno, de todo tipo, sociais, pero moi interesantes económicamente. Don Zenón de Somodevilla e Bengochea, que era o Marqués de Ensenada, e que foi o que propuxo a realización deste catastro, elaborou unha fonte inmensa de datos e se indica que en Valdeorras hai viñas en prácticamente todos os povos da comarca. O sea, se constata xa a presencia do viñedo con influencias en toda a comarca. Tan só hai un pobo que é Cereixido,
donde non se constata a presencia de viñas, e a maioría dos povos do Concello da Veiga. Lóxicamente, sería por ser zona alta, e entonces xa non moi propicia para a plantación de viñas. No catastro de Senada se dan moitas noticias referente ao mundo do viño e ao mundo das viñas. Así vemos como se utilizan unhas medidas de superficie distintas das que se utilizaban para o cereal. Por exemplo, as viñas se dice que se miden en xornais de cavadura. Cando nunha finca de trigo, de centeo, as súas dimensións se expresan en estadais ou en tegas, aquí é en xornais de cavadura, que viñan a representar o que un home tardaba en cavar durante un día, pois con aixada, claro. Se fan referencia a medidas de capacidade. Por exemplo, o viño se mide en cuartas, medias cuartas, cuartillos e medios cuartillos. Hai diferencias de unos povos a outros, en algúns se utiliza o miedro, a cántara, hai diversas medidas. E se fala bastante do viño, por exemplo, o aprecio que ten, como se pagan os impostos en viño, como se cuida moito en cuanto á súa elaboración, en fin, que se dan datos moi interesantes xa da elaboración de viño en este momento. En este período de tempo temos outra referencia importantísima, que é o Santuario das Ermitas. O Santuario das Ermitas empeza a funcionar dunha forma máis ou menos organizada a partir de 1624. En aquel territorio, o viñedo ocupou unha parte moi importante da economía do santuario, e así nun inventario que se fai en 1789 se indica que hai máis de 200 fincas dedicadas ao cultivo do viñedo. Fincas que están localizadas preferentemente á beira da cuenca dos ríos Xares e Vivei, que se organizan en terrazas ou bancais, e que prácticamente ocupan toda esta media ladeira destas zonas. Povos próximos ao santuario, como son Rebo de Pó, Xandoiro, Santa Cruz, todos os que están en aquela zona son produtores de viño. Estas máis de 200 fincas que están sujetas a contrato de foro ou arriendo pagan as súas rentas en cuartas de viño. Se señala do orden de 800 cuartas de viño todos os anos, viño se fai constar que sea limpio e puro, de buen color e sabor, e que hai que pagalo pola época da mostada, que máis ou menos ven sendo pola época da vendima. Tamén se indica a existencia de multitude de bodegas, pequenas bodegas, con lagar, pilo, cubas para a elaboración dos viños. No propio santuario, nese inventario do ano 89, se indica toda unha cantidade de cubas, bocóis, de útiles necesarios e precisos para a elaboración do viño. No ano xa rematando o século XVIII, 1790 ou 97, un personaxe valdeorrés, don Francisco Álvarez Terrero, fai un informe, a sazón abade do Barco, fai un informe en donde pon de relieve a gran importancia que ten Valdeorras como zona agrícola. E dentro da agricultura, dice que se produce trigo, centeo, cebada, aceite, aceitunas olivas, legumbres e moito viño. Pon de relieve a existencia de viño. E dentro desta cantidad de personaxes, 3 ou 4 que vamos a analizar ao longo dos séculos XVIII e XIX, nos encontramos con Nifo Cajigal,
que tamén fai outro informe no ano 1770, en donde tamén pon de relieve a excelente predisposición e boas condicións da terra valdeorresa para a produción agrícola. Dice que en media montaña, máis ou menos, en zona de ladeira, se produce viño en abundancia, se producen castañas, centeo, na zona baixa do val, próxima ao río, onde se pode regar, pois é unha zona moi fértil, e se producen fundamentalmente legumbres e pastos en abundancia, e tamén nas zonas onde xa non chega o rego, onde non se pode regar, pois hai trigo, centeo e gran cantidad de viñedo. Dice que en este momento esta comarca ou este país ten máis problemas coa fame que coa sede. Estamos falando de finales do século XVIII. Nifo, seguindo este informe que elabora, pon de relieve que chama a atención sobre a importancia que ten a elección dos terrenos adecuados para a plantación de viñas, porque isto redundará en que hai unha maior cosecha e en que se poda aproveitar mellor as características propias da zona. E, falando xa das plantacións de viñas, dice que se deberían respetar algunhas pautas a hablar de cultura ou de cultivo deste tipo de froito. Na poda, dice que se debe facer nos meses de marzo e abril, que a misión fundamentalmente que ten a poda é liberar a madeira bella que teñen as cepas e que se deben deixar un ou dous pulgares, a un que se chama cabeza e outro bodoque. Nas zonas secanas debería deixarse menos bodoques e, sin embargo, deixar algún pulgar máis. En cuanto a cava, dice que se debe facer nos meses de maio e junio, e que a misión fundamental que ten é airear o terreno e liberar a existencia de fieitos e grama que perjudican o desarrollo do cultivo. E en cuanto á vendima, dice dunha forma clara que nunca se debería plantar uvas en zonas pantanosas ou húmedas, senón aproveitar o terreno máis apropiado. E en cuanto á hora de vendimar ou de cocer o viño, debería separarse o bagazo do resto da uva e quitar as pebidas que teñen os racimos, porque isto crea impurezas, produce malos olores e uns gustos desagradables. E isto considera que non é bon. Con estas condicións, cree que Valdeorras debe producir uns viños de boa calidade, inda que chama a atención que son viños que non aguantan o verán, que a chegada do estío se produce unha especie de efervescencia que se chama, proveniente dun mal que se chama órmigo, que produce que perdan o color, o viño, e que adquira uns sabores malos. Certamente estaban preocupados, non só os bebedores de viño, porque claro, un viño picado non é agradable para beber, pero moito máis os colleiteiros que veían que ese viño estropeado non tiña venta posible. Nifo cree que a razón deste problema que sufren os viños que non aguanta as calores dos meses de junio e julio, fundamentalmente cando veñen épocas de tormenta, e entonces a solución que se lle antolla é a trasfegar o viño dunha vasija a outra para permitir a súa ventilación e separalo da madre. Debían andar os produtores valdeorreses preocupados a finales do XVIII
como solucionar este problema, porque lle escriben unha carta ao insigne frade padre Feijó, que por aquelas estaba preso no cárcere de Oviedo, donde lle solicitan, bueno, pois que solución lle daría el a este problema. Desconocía o problema o padre Feijó, cree que os viños de Valdeorras non deberían sufrir deste problema, el non se lle ocurre cual pode ser a solución ao tema, e o único que sugiere é facer o mismo que facían en Francia, que era sahumar con candilejas de azufre os toneles onde estaban depositados os viños. De todas formas, non cree moito en esta solución e dice que non queda libro na súa librería, nin libro no seu disco duro, no seu cerebro, que non haya revisado en busca de solución para este mal que parece ser era complicado dentro da viticultura valdeorresa. A finales do 18 tamén e principios do 19 hai outro personaxe, don Xosé Miramontes Caballero, que lle dá unha serie de notas e apuntes que recolle Lucas Labrada nun dos seus libros, Descripción del Reino de Galicia, publicado no ano 1804, en donde, dunha forma moi certera, apunta datos sobre a agricultura en general en Valdeorras e concretamente sobre a viticultura. Referente á agricultura, pois, bueno, dice que é unha terra moi boa para producir en general de casi todo, así fala de viños en tintos e blancos, fala de nabos, de patacas, castañas, centeo, en fin, que se produce prácticamente de todo, ainda que reconoce que no que máis deficitarios somos é precisamente do cereal, tanto trigo como centeo, que temos que recurrir a terras castellanas que, como moi ben sabe Bruno, nos abastecían de forma abundante. Presta moita atención don José Miramontes a selección do terreno a hora de plantar as viñas, fundamentalmente. Dice que hai que buscar zonas aireadas, zonas donde lles deben o sol, co fin de conseguir unhas boas maduracións e o gado de azúcar preciso, e nunca utilizar zonas pantanosas, porque isto terá unhas consecuencias negativas. E tamén fai hincapié en que a hora da vendima hai que respetar unha serie de normas. Don José de Miramontes foi un auténtico pioneiro en este tema, porque o que el propón, e estamos falando de fai 250 anos, a finais do 18, principios do 19, é o que hoxe en día nos explicaría extensión agraria ou o Consello Regulador en Valdeorras que hai que facer. Por exemplo, propón que non se mezclen as variedades, o sea, as blancas cas blancas e as tintas coas tintas, e dentro das variedades o godello co godello, e non mezclar unha variedade con outra, porque isto faría que se perderan propiedades específicas dunha variedade que, ao mezclarse, pois, perderían. Tamén fai hincapié, sobre todo, esas variedades deben recollerse cando estén en un momento óptimo de maduración e ter o azúcar adecuado. Fala de dúas variedades dominantes en Valdeorras, como sería a negra, que sería a negreda, que é un tipo de uva que dá viños de menos graduación que a variedade blanca, que fala do albarello. Albarello que, lógicamente, identificaría con godello. Dice que a zona máis adecuada para plantar debe ser media ladeira, máis ou menos, ainda que reconoce que haya agricultores que lles parezca que sea máis idóneo a zona de Patal, porque é unha zona onde se produce máis cantidad, pero isto en detrimento da calidade. E apunta un dato que é moi
interesante é a presencia de covas na comarca. Hoxe en día, mercede sobre todo estas rutas que se fan todos os veráns e que están tendo un auxe importante e que pode ser un componente importante en cuanto a aproveitamentos turísticos e dos recursos que temos na comarca, bueno, pois se empezan a utilizar finais do século XVIII como lugares axeitados para conseguir un microclima durante todo o ano, tanto en verán como en inverno, para manter o viño en un estado, en unha graduación, en unha temperatura determinada e que non se estropeara. Si ben dice que con estas covas hai que ter cuidado que non valen cualquier tipo de covas, el aposta porque sean covas feitas de pedra, que son máis convenientes que as que están feitas en terra. En fin, que este home foi un auténtico precursor, propuxo unha serie de medidas que, como decíamos antes, é o que hoxe nos recomendan os técnicos que se encargan de cuidar e velar pola boa marcha do viño de Valdeorras. Eu non sei como estamos, de que hora, quen ten hora? Que hora é? Son as 9 menos 10. Bueno, vamos ben. Outro personaxe que tamén recolle finais xa da segunda mitade do século XIX foi Antonio Casares. Antonio Casares, en outro informe tamén que fai, resalta como en Galicia hai dúas zonas claramente diferenciadas na produción de viño. Uns viños de prestixio e de cuerpo, viños de calidade como eran os que había en Valdeorras, os que había en Amandi, no Ribeiro, e hai outros viños que son máis floxos e ácidos, como son os da zona do Ulla, as Mariñas e o Salnés. Sin embargo, tamén fai fincapé en que hai que ter moito cuidado ca superproducción. O sea, hai que apostar máis por producir calidade máis que cantidade, porque se produce en cantidade, pero non se abandona a calidade, vai haber un problema gordo. Isto se vai encontrar, é un problema que aparecerá de unha forma máis clara máis adiante. Dentro da comarca de Valdeorras, señala que hai dúas variedades fundamentales, unha en blanca e outra en tinto. En tinto é a negreda, que é un viño fundamentalmente para dar color, o sea, un viño, unha variedade que se utiliza para dar color a outras variedades, mentras que o gran viño da comarca é o albarello, que ocupa a maior parte da extensión vitivinícola que hai en Valdeorras. E está claro que utilizando esta simbiosis dos viños, de dúas variedades, blanco e tinto, bueno, pues produciríamos uns viños de unha calidade grande, pero na historia de todos os povos hai un momento determinado que ven a botar por terra todo feito anteriormente. Ese longo ano de pedra, soño de pedra, que decía Celso Emilio Ferreiro, en Valdeorras dase no ano 1880, ao redor do ano 1880, e a invasión da Filosera. A Filosera chega procedente de Portugal a través do Valle do Támega e durante uns anos destruyen unha boa parte do viñedo que había en esta terra en eses momentos. Antes de aparecer a Filosera, as variedades dominantes en Valdeorras eran a valenciana, a castellana, o godello, a moza fresca, e despois en tintos estaba o merenzao e fundamentalmente o merenzao e a negreda. Ao chegar a Filosera hai que volver a plantar e volver a empezar prácticamente de novo. Desaparecen aquelas variedades que estaban producindo viños de calidade e hai que empezar a plantar outro tipo de variedades que
non son esas as autóctonas, as propias desta terra, sino que teñen que ir sobre proteinsertos americanos. Introdúcese a garnacha, introdúcese o alicante, introdúcese o jerez, introdúcese a mencía, en fin, que pasamos a cultivar un tipo de variedades distintas daquelas que tanto prestigio nos habían dado. Se utilizan proteinsertos americanos como o Riparia de Montpellier, Riparia rupestris, rupestris Olot Aramont, en fin, unha serie de palabras técnicas que son os que, bueno, máis ou menos fain que se volva outra vez por unha senda distinta, pero a volver ao auxe un pouco da plantación de viñedos. O mal estaba feito ao facer estas plantacións, mal entre comillas, porque, bueno, non se plantan as variedades autóctonas, godello, mencía, propio da zona, pero se plantan outras que producen maior cantidad, pero producen uns viños comunes, viños de menor calidade e que nos levan, bueno, pues, máis na senda de producir gran cantidade, pero de perder calidade. Así, en este momento, non se producen aqueles viños que cantaba Florencio de Gurriarán no seu gran bate Valdeorrés, que lle canta os viñedos e os viños, como o que lle dedica o Godello, onde dice: dos viños brancos espello, fogo líquido aluminio, é gloria do paladar, o dereito so Godello é milagre feito viño, o bebelo e comungar. Ou tamén outro tipo de variedade que se utilizamos moito, como é a moza fresca, Dona Blanca, ou moza fresca, e que Godello, e que Florencio decía: fillo da torta cepeira, moza fresca, fresca moza, da Valdeorresa ribeira, darlle pracer churrusqueira a quen no xerro te goza. Son viños que nada teñen que ver con estes e que, bueno, producen un impás que nos levarán xa en un salto no tempo ao século XIX, o século XX, perdón. Teríamos que apuntar dúas fechas: 1945, en que, en orden ministerial do 27 de xullo, o Ministerio de Agricultura concede a denominación de origen Valdeorras, bueno, pois os 9 concellos que conforman a comarca de Valdeorras. Dota dun reglamento e dun órgano rector, como é o Consello Regulador, que será o que se encargará de velar pola boa marcha e a boa elaboración dos viños, e as variedades que se lles permite e aconsella cultivar son fundamentalmente, dentro da blanca, o jerez, o palomino e o godello, e a moza fresca, e dentro das tintas, mencía, merenzao, garrecha e alicante. E, xa para rematar, unha última, finais do principios da década dos 70, e é o Plan Revival. Plan Revival significa Plan de Reestructuración dos Viñedos de Valdeorras. E que foi o Plan Revival? Foi unha loable iniciativa que, partindo dunha serie de organismos, fundamentalmente públicos, como foi o Consello Regulador, a Agencia de Extensión Agraria do Barco e a Bodega Cooperativa, pois, bueno, pretendían estudiar o problema e recuperar aquelas variedades autóctonas que tanto prestigio tan os viños producían antes de chegar da filosera. Iníciase unha especie de enquisa, solicítase información aos labregos a ver que variedade era a que había que estudiar e orientar o seu cultivo. Por maioría sale que o godello, e así, desde a Agencia de Extensión Agraria, desde o Consello Regulador, se crea un campo experimental. Neste campo experimental se plantan
plantas de insertos de godello, se dirixe a investigación en 3 campos: afinidades, sistemas de poda e marcos de plantación, e se vai, bueno, pois pouco a pouco vendo que camiño seguir. Se ve que tipo de viña se quere plantar, respetando ou aproveitando ao máximo os sistemas de mecanización, que será o que fará que sea máis rendibles, e unha vez definido que tipo de viña queremos, pois cual é o viño máis adecuado a producir. Cando se elabora un plan deste tipo, pois se implica a moita xente. Iso non pode ser un plan de unha persona sola, nin de un grupo de personas solas. En Plan Revival, o núcleo central estaba no Servicio de Extensión Agraria de Barco, e ao seu frente Horacio Fernández Presas, xunto cos seus máis directos colaboradores, como José Luis Bartolomé Lozano, como José Pedraza, Salvador Pérez Vidal, etc. E á hora da vinificación recurriron a unha das persoas que máis experiencia tiña no tema e que mellor podía aportar solucións aos moitas incógnitas que se planteaban. Recúrrese a don Luis Hidalgo, que estaba ao fronte do Instituto de Inspección Agraria, me parece, do Ministerio de Agricultura da Coruña, que se implica de cheo no tema e empezan a vinificar as primeiras mostras de vinificación de cara a conseguir os viños que hoxe temos. E cando digo nombres en concreto, non se poden quedar só con eses nombres, senón con todo ese grupo. Por exemplo, a hora da vinificación, pois de toda esta xente, os enólogos que están nas bodegas cooperativas e nas bodegas nas SAT, que están embotellando actualmente, que son os que, seguindo as pautas que lle marcan estes organismos oficiais, pois han conseguido a produción dos viños que hoxe con tanto prestigio se producen. Quixera aproveitar que creo que non sei se o último día ou dentro deste ciclo de conferencias se lle vai facer un homenaxe a Horacio Fernández Presas como un dos pioneros ou alma mater ou referencia do que foi o Plan Revival. Eu quero aproveitar a ocasión para manifestar o meu apoio total a esta homenaxe que de logo é ben merecida. No ano 81 consíguese a primeira vinificación en donde en bodegas, en barricas de castaño parafinado, que despois se trascegan a barricas de roble americano, se consigue os primeiros resultados. En o ano 82 se utiliza por primeira vez en Galicia os tanques de acero inoxidable, algo que era totalmente impensable naqueles momentos e que hoxe o vemos como algo do máis común. Se seguiu investigando, se seguiron pulindo detalles, vendo aquilo que se consideraba máis oportuno, e se sigue hoxe en día de cara a conseguir estes viños de prestixio e de éxito, que de logo é o que todos queremos. E xa para rematar, quixera rematar da mesma maneira que comecei, citando a un Valderreyes ilustre como foi Valentín Paz Andrade, e en este caso citando un poema de outro Valderreyes ilustre como é Florente Delgado Urriarán, o gran poeta do viño e dos viñedos de Valdeorras, e para que o Instituto leva reivindicando e debe seguir en esa línea de reivindicar que algún día lle dediquen as letras galegas, non sabemos para cando. O 13 non pode ser, pero a mellor é o 14, o 15 ou o 30, bueno, algún ano será, e que tiña un dos seus poemas, dice así: eu non quero ser prolixo, non quero andar con prosmadas, ditos nin pataqueiradas, lerias nin dixo me dixo. Xuro diante dun crucifixo, no ribeiro do Paisín, medro viño máis varil, que gloria do paladar, bebelo e comulgar, mándame xa no Brasil.
Moitas gracias. Me dice Antonio Sánchez que la